Con toda probabilidad, mañana el Senado aprobará su moción. Han sido varios los grupos políticos que le han manifestado su apoyo. La provincia de Ourense se ha visto especialmente perjudicada por la reforma del catastro, que disminuye el valor de infraestructuras como los embalses. Esas modificaciones introducidas suponen que el gobierno pagará menos a aquellos municipios que tengan un embalse. Os concellos, como todos sabedes, ten moitas dificultades económicas para poder cubrir todos os servicios que prestan aos cidadáns e, polo tanto, pois non é de recibo que unha normativa do Estado que cambia supoña unha merma deses ingresos. Pérez Bouza solicitará también la comparecencia de la ministra de Fomento para que explique los retrasos en la licitación de dos tramos de la línea del AVE entre Lubián y Vilavella y Vilavella y Vilariño de Conso. Vemos con estupefacción como vai pasando o tempo, van pasando os meses e dous treitos do AVE, dous treitos da línea Lubián-Ourense, que xa ten os proxectos de obra rematados dende fai 6 meses, non se sacan a licitación.